Que tal, saúdos? Os traballadores de Ence non poderán tomar a palabra no pleno de mañá na Deputación de Pontevedra. Explicamos os motivos de seguido. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Deputación de Pontevedra celebra mañá o pleno provincial do mes de marzo. Os traballadores de Ence pediron intervir no acto, pero como explicou esta mañá a presidenta provincial Carmela Silva, a súa solicitude foi rexeitada por terse presentado fora do prazo establecido no regulamento do pleno. O mesmo correu coa moción do Partido Popular sobre o achandamento da Avogacía do Estado na prórroga da pasteira. O reglamento establece con toda claridade que hai que solicitalo con 10 días de antelación. E os traballadores de Ence o solicitaron fora de prazo. Nós nunca facemos con ningún colectivo ningunha excepción, porque o reglamento non o contempla, pero sí que os chamamos moi amablemente, e o explicamos e dixemos que para o próximo pleno, si queren que o soliciten. O Partido Popular, que lle encanta o ruido, a eles isto todo de facer que a política sexa un campo de batalla terrible, non? Donde non se di nada para a xente, non se fai ningunha proposta para mellorar a súa vida. Presentaron fora de plazo unha moción sobre a cuestión de Ence, a que xeron plantexar por urxencia nas comisións informativas que se fixeron o martes, e se votou en contra. O Concello de Pontevedra publicou xa as primeiras imaxes do espazo gastronómico do primeiro andar do mercado de Abastos. As obras están moi avanzadas e o Goberno municipal anunciou que quere abrir as súas portas antes do verán, algo co que non están moi de acordo os traballadores da praza. O espazo gastronómico do mercado de Abastos vai tomando forma. Con estas imaxes, os pontevedreses poden facerse xa unha idea de como será o primeiro andar a partir dos próximos meses. Sen embargo, este proxecto parece non facer moita graza aos traballadores da praza, quenes non parecen estar moi de acordo con esta iniciativa. Que este lugar este edificio non foi feito para iso. Entonces non creo que funcione, pero tampouco, hasta que este en marcha, non se sabe. Non sei a onde queren chegar ou como queren chegar. O que si está claro é que hai unha maneira solo de chegar a buen puerto. E a maneira é contando cos de abaixo e cos de arriba. O sea, o mercado é un todo. Mentras sigan facendo planta alta e planta baixa, aí non facemos nada. E bueno, eu penso que o Concello ahora mismo está por a labor de arriba. Pues eso es bueno, eso es incentivar a la gente a que venga a la plaza, y eso es buena señal. Hombre, sí, al final, a ver, realmente ahora la planta de arriba está vacía. La gente viene y aunque viene a hacer la compra y está todo aquí abajo, pues bueno, el que arriba, que está vacío y la gente da una vuelta y encontrarlo así, pues el que ahora se monten cosas, pues beneficia, yo creo. Eso máis ben será para que os xóvenes se veñan máis ao mercado, porque non suelen vir moito e tal. Pero eu digo, xóvenes que veñen a tomar algo e tal, pero non sei. Eu espero que beneficie, pero bueno, vamos a ver. Outro tipo de xente, pero non para mercar, non para mercar aquí abaixo. O tipo de xente que virá exclusivamente a comer aí arriba. A tapeo e pouco máis. De feito, témolo visto co tema da sétima feira. Si se enchexe de xente a plaza, pero arriba, aquí abaixo, non hai moita diferencia. Eu estou de acordo. Creo que vai a traer xente que pode salir mal, pero bueno, mal medianamente xa estamos. Por lo menos que veña algo máis arriba, todo influe, porque hai sábados que fan a sétima feira, sean 4 fresas, sea un trozo de pan de millo ou algo, sempre conta. E o que se necesita na plaza é a xuventude que empece a confiar na xente que ven nova. Non me parece xusto. O que está pasando non me parece xusto. Eu levo aquí 40 anos, porque era de meus pais a carnicería. A ver, o que está pasando ahora nunca pasou. O sea, entonces non sei o que pasará, pero vamos a esperar as eleccións. Guste ou non, o que está claro é que o novo espazo gastronómico do mercado de Abastos atraerá a un público que non só estar moi acostumado a entrar na praza. Iso sí, se isto beneficia ou prexudica aos traballadores, é algo que soamente o tempo dirá.
E o Goberno Municipal presentou esta mañá o proxecto definitivo do Skate Park. O novo equipamento deportivo instalarase no campus universitario e terá unha superficie de 1.300 metros cadrados. As obras poderían iniciarse antes de que remate este ano. Así é como quedará o Skate Park, un proxecto que tras moitos anos de traballo parece ser case unha realidade. O equipamento deportivo instalarase no campus universitario e ocupará unha superficie de 1.342 metros cadrados. O Goberno Municipal pretende que este novo espazo quede integrado co entorno. É integrador porque aúna a mocidade, aúna un espazo que é de estudo tamén e de aprendizaxe coas escolas e coa universidade, e tamén aúna deporte. E ademais vai tamén aunar medio ambiente, porque se sitúa neste espazo verde, neste espazo integrador, e que vamos a levar para adiante, non? O novo skatepark terá 3 zonas de uso diferenciadas e contará cunha gran capacidade co obxectivo de poder acoller no futuro eventos de gran nivel. Que sí que é verdad que cubre un pouco 3 necesidades. Por unha parte, o que chamamos nós de forma así daquela maneira calle, que semella aos elementos dunha calle normal. Despois estaría o que é realmente un parque como tal, que hai máis rampas, hai máis elementos para, bueno, ganar algo máis de altura. E despois a parte do bowl, que digamos que, como ben dixo, pues semella un pouco que é unha piscina ao uso, non? Isto é importante porque dentro dun mesmo parque, que sí que é verdad que ten un tamaño, bueno, xeneroso, pero ao mesmo tempo cubre as necesidades do que é o patín xeral. Aínda que a Asociación de Skate de Pontevedra leva moitos anos esperando estas instalacións, os deportistas mostráronse moi satisfeitos co proxecto. Unha das cousas que queríamos deste parque tamén era que cubrise todo o abanico de necesidades, desde a de competición, pero tamén agora que o skate olímpico é o que falábamos na última vez que estivemos aquí, que está pasando de ser un hobby a ser un deporte. E como deporte empezan a surxir rapaces que queren empezar, aparecerán escolas, de aí que queríamos unha zona máis que se poidese delimitar, por decirlo así, para rapaces que estén empezando, e outra zona na que houvese máis competición. O skatepark, que conta cun investimento de 500.000 euros, podería comezar a construírse antes de que remate o ano. O cancro de colon afecta cada ano a máis de 37.000 persoas en España. Por iso, a Asociación Española contra o Cancro decidiu saír esta mañá á rúa co obxectivo de informar e concienciar os cidadáns sobre a prevención desta enfermidade. Contra o cancro de colon, séntate. Ese é o lema co que saíron á rúa esta mañá os voluntarios da Asociación Española contra o Cancro para informar e concienciar as persoas de máis de 50 anos sobre a prevención desta enfermidade. Lo que intentamos hacer es movilizar a la población para que se siente contra el cáncer de colon. Es una campaña de información para animar a la gente a participar en el programa de cribado cáncer de colon. Nosotros aquí en Galicia tenemos la suerte de que pues está invitando al 100% de la población de riesgo entre los 50 y los 69 años a participar, pero están participando menos del 50% de las personas invitadas. Entonces estamos haciendo una sentada contra el cáncer de colon para animar a estos. O cancro de colon afecta en España a máis de 37.000 persoas, pero é unha enfermidade que se pode curar no 90% dos casos detectados a tempo. Por iso é tan importante que a xente coñeza o funcionamento da proba de prevención. Te manda una carta a la Consellería en la que te dice que si quieres participar o no en el cribado de cáncer de colon. Tú la contestas diciendo que sí, y entonces cuando la contestas a los pocos días te mandan un pack con esto. Entonces te mandan un kit que es personal, intransferible, porque aquí van tus datos con tu DNI. Entonces la prueba consiste en que tú vayas al baño, abro esto, hagas así como 3 veces o lo revuelvas, lo pones y concretamente aquí en Pontevedra lo llevas al centro de la Parda y lo depositas allí en la entrada en unas urnas. Falta de información, ese é o motivo principal polo que morren ao ano en España máis de 15.000 persoas a causa do cáncer de colon. Pues yo creo que es básicamente eso, desconocimiento. Se creen que la carta, pues hay personas que creen que no tienen que responder a la invitación, hay otras personas pues que no conocen en qué consiste el procedimiento en sí, piensan pues que la invitación a participar pues es directamente realizarles una colonoscopia. No, la gente no lo sabe tal. O un señor que ahora me estaba ahí diciendo que su hermano murió de cáncer de colon y que a él se lo han dado y que va a dar positivo, y que como sabe que va a dar positivo, que él ya no va.
Entonces yo creo que es un poco, dijéramos, lo del avestruz, meter ahí debajo por miedo, pues yo no te puedo decir. Yo creo que la gente mucha es por miedo a que le dé un positivo. A proba de detección precoz do cáncer de cancro é hixiénica, sinxela, rápida e indolora e faise simplemente sentándose no retrete. E a Deputación de Pontevedra anunciou que a vindeira semana serán publicadas no Boletín Oficial da provincia as bases dunha nova edición dos Premios á Xuventude. Esta iniciativa ten como obxectivo principal promover o talento dos mozos e tamén das mozas das Rías Baixas. Que o que busca en por en valor o talento e tamén ser un instrumento e un mecanismo que permita que moitas ideas que teñen as persoas mozas na nosa provincia podan ter o apoio para convertirse en accións, moitos casos, incluso en empresas ou en outro tipo de iniciativas. Os premios provinciais á xuventude incorporarán este ano unha nova categoría de deseño e moda, polo que en total pasarán a ser 8 modalidades. Cada unha delas terá premios en metálico para que a mocidade conte cos recursos necesarios para impulsar as súas ideas e proxectos. Esta acción está dirixida aos mozos e as mozas de entre 15 e 35 anos e o prazo de presentación das solicitudes será de 3 meses a partir da publicación da convocatoria. O programa Degusta Europa arranca cunha nova edición vinculada á campaña do Goberno Provincial Fame de Experiencias. Con este proxecto e coincidindo co Día de Europa, que se vai celebrar o vindeiro 9 de maio, a Deputación pretende levar a vanguarda e a innovación gastronómica a todos os concellos da provincia. Os alumnos do Centro Carlos Oroza de Pontevedra e tamén do Manuel Antonio de Vigo elaborarán unha serie de tapas cos produtos da nosa ría e da nosa contorna que estarán inspiradas na temática europea. Nas pasadas edicións elaboráronse preto de 10.000 tapas e para este ano a organización agarda superar esa cifra. Degusta Europa pasará por Bueu, O Grove, Pontevedra, A Guarda, Baiona e Vigo durante todo o mes de abril. Rematamos, a información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, Facebook, Twitter e na nosa canle de YouTube. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.